Yo me he traído de todo, desde la Nora que hasta sandalias. A filosofía do Partido Popular de Galicia en materia de relacións internacionais é clara. Europa non é unha amenaza, é unha oportunidade. Un espazo de encontro entre 27 países cuxas diferencias e particularidades quedan diluídas diante da necesidade de buscar o ben común, sen renunciar ás nosas raíces, ás nosas orixes ou ao noso sentimento como pobo diferenciado. Estamos diante da oportunidade de valernos dos aspectos positivos dun mundo globalizado e servirnos deles para mellorar a realidade de Galicia e dos galegos. Aspiramos a ser os encargados de que a voz dos galegos se escoite alto e claro en Europa. Por iso estamos dispostos a esforzarnos ao máximo nesta etapa decisiva para axudar ao Partido Popular Europeo a conseguir a maioría parlamentaria na Cámara. Para iso, levaremos a cabo unha intensa actividade en toda a comunidade, na que aspiramos a que os nosos candidatos que aquí temos presentes gasten polo menos un xogo de zapatos pateando Galicia. Estamos comprometidos con Galicia e a nosa actuación durante os vindeiros 15 días así o fará constar, demostrando así o equivocados que están todos aqueles que queren facer ver que para o Partido Popular de Galicia esta campaña é menor, que non lle damos tanta importancia. Gran mentira. Ningún partido político está tan implicado como a nós nestas eleccións. O Partido Popular de Galicia non lle basta con gañar as eleccións autonómicas para levar a Galicia ao desenvolvemento. O Partido Popular de Galicia necesita tamén gañar as eleccións europeas para contar coas ferramentas para o mellor futuro de Galicia. Os candidatos ao Europarlamento que nos acompañan, Francisco Miñán e Carmen Fraga, por si. Yo voy a ir ahí a los bancos. Onda con el churro. Pero puedes coger las dos cosas, ¿verdad, hermosa? Toma, ¿quieres un caramelo? Te lo han dado. Toma, pues toma otro. Toma.